No tutorial anterior falamos da reprodución sexual das plantas con flor, mais sabemos cales son as partes dunha flor? Imos descubrilas xuntos e xuntas. Sabías que non todas as plantas teñen flores? A flor é unha parte das plantas con flor, mais as flores, a súa vez, tamén se dividen en diferentes partes que imos ver neste tutorial. Cada unha destas partes é imprescindible, xa que xoga un papel moi importante no proceso de reproducción das plantas con flor. Xa que nas flores están os gametos femininos e masculinos, precisos para que a planta se reproduza. Imos entón a explicar cales son as partes das flores. O pistilo. Os gametos femininos, ou tamén chamados óvulos, son producidos neste pistilo. O pistilo está formado polos óvulos, o ovario, o estilo e o estigma. O estigma é a parte superior do pistilo, encargado de recibir o pole transportado polos insectos e o vento. Os estames. Os gametos masculinos son producidos nos estames. A estes gametos tamén se lles chama pole. Hai flores que producen óvulos e pole. Son as chamadas flores hermafroditas. O cáliz. O cáliz é o conxunto de follas verdes que ten a flor e que tamén a protexen de axentes que a poñan en perigo. A estas follas de cor verde se llas coñece co nome de sépalos. A corola. A corola é o conxunto de follas de cores que protexen os órganos reproductores da planta e atraen aos insectos que traen o pole nas súas patiñas. A estas follas da corola tamén se lles chaman pétalos. Aquí tes a imaxe de todas as partes da flor. Corola e cáliz. Estigma, estames, pétalos, pistilo, óvulos e sépalos. Ata aquí a clase de hoxe
na que falamos das partes dunha flor. Nos seguintes seguiremos a tratar das plantas. E agora, tócache. Investiga. Como se chaman as flores que non teñen todas estas partes? Imos coa solución. As flores que non teñen todas as súas partes chámanse incompletas e, polo tanto, as que si as posúen son as coñecidas como flores completas. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.